Esta fin de semana dixéronme que tiña que poñer lentes. É un tema familiar. Ao día seguinte saímos á piscina municipal. Xogamos moito cos aros que afúndense e fixemos carreiras. Ao volver a casa preparamos todo para ir directos ao Carrefour. Fixemos unha compra increíble e sempre íamos a por as ofertas. Esta fin de semana, a miña familia e eu fomos a Vila García de Arousa, un sitio moi fermoso. En vos estaredes preguntando, que facía ali? Pois estaba nun aniversario dun neno chamado Enzo. El é moi simpático. Despois do aniversario, a miña nai levoume a casa a dormir. O domingo xoguei no campo próximo á miña casa. As redes das porterías están moi esnaquizadas, porque con elas fan hamacas, pero paseino moi ben. Esta fin de semana, o domingo, foi o mellor domingo do ano. Pola mañá, tive nun partido contra os estudiantes. Cando estábamos quentando, mirei a grada e... estaba Lupe e o seu fillo. O que pasaba era que íamos xogar contra eles e me dixeron que tamén ian a concentración de baloncesto con nós. Esta fin de semana fun a un castelo coa miña curmá Naira, a miña avoa e a miña curmá, que se chama Mabel. O peor que era unha hora de viaxe e ao chegar fomos ao aparcamento e fomos os primeiros. Logo fomos ao castelo, medía 5 metros de alto e foi moi divertido ata fomos arriba do castelo e había unhas vistas fermosas. Esta fin de semana, o sábado pola mañá, almorcei torradas con manteiga e marmelada, laranxa e leite. Despois fun á casa da miña tía María. Fomos ao monte e traballamos co toxo. Despois fun a comer á miña casa e comín macarróns con queixo e estaban boísimos. Pola tarde fun a andar en bici co meu curmá Gael e o meu pai. Fixemos 18 kilómetros. Fomos desde a miña casa ata a Guete. O meu curmá Gael caeu e acudiu Manuel Rosales a axudalo.